A todas e a todos vamos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de febreiro. Empezamos co primeiro punto, que é dar conta ao pleno da corporación dos decretos ditados pola alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria. Os decretos van dende o 192 até o 523, cun total de 332 decretos. Punto segundo, dar conta da información periódica a render ao pleno correspondente ao cuarto trimestre do exercicio 2025. Ten a palabra a concelleira de Economía e Facenda. Boa tarde, noite a todos e a todas. Pois decir que neste primeiro trimestre o período medio de pago trimestral é de 25 días con 0,9, co cual cumplimos. Moi ben. 300 correos, os cales foron contestados e resoltos. Dar as gracias aos meus compañeros e compañeras de goberno pola súa pronta contestación e resolución, en especial ao meu compañeiro Gustavo Nieto, que, como vamos a ver a continuación, foi o que máis cuestións resolveu. Teño que dicir que moitas delas foron no último mes do ano polo temporal acontecido. En obras e servizos, 118, cultura 12, urbanismo 17, padrón municipal 4, medio ambiente 16, voluntariado 1, seguridade 4, deportes 20, benestar social 4, promoción económica 4, atención veciñal 16, bibliotecas 1, alcaldía 6, educación 8. Moitas gracias. Pasamos agora á parte resolutiva. O punto cuarto é a aprobación se procede das actas anteriores. Temos para votar dúas actas, a da sesión ordinaria do mes de xaneiro e a da sesión extraordinaria celebrada o 4 de febreiro. Procedemos á votación, en primeiro lugar, da ordinaria do 30 de 1, do 25, votos a favor. Unanimidade, moitas gracias. Votamos agora a extraordinaria do 4 de febreiro do 25, votos a favor. Unanimidade, moitas gracias. Punto quinto, aprobación dos anteproxectos técnicos tanto da nova instalación de Humilladoiro como da mellora da piscina municipal de Atelleira. Forma parte do expediente de concesión de obra pública para a construción da instalación deportiva municipal de Humilladoiro e a mellora da piscina municipal de Bertamiráns. Ten a palabra a concelleira Susana Señorís. Boa tarde de novo. Pois hoxe traemos a pleno un punto importante para todos os veciños e as veciñas de Ames sobre a localización e o aparcadoiro soterrado de 68 prazas. É unha alegación engade que o proxecto non atende ás necesidades deportivo. Con respecto ás alegacións de emprazamento, a arquitecta informa que resulta idóneo respecto ao uso previsto no plan parcial, que outras parcelas de titularidade municipal no sector S16 Galdrachán, que era o que se expoñía nesas alegacións de dimensión suficiente, están destinadas a zonas verdes públicas ou vivendas protexidas, polo tanto non existe unha parcela de equipamento libre da dimensión suficiente. E non é coherente co plan parcial vixente cambiar as dotacionales a zonas verdes. Polo tanto, proponse a desestimación da alegación. Con respecto ás alegacións do aparcamento soterrado, solicitan que no caso de existir aparcadoiro sexa gratuito tanto para as persoas usuarias do complexo como para o resto da veciñanza, de igual xeito que se fai no complexo Atelleira. No informe da arquitecta municipal sinala que os aparcamentos baixo rasante son desexables e imposición do planeamento e os ingresos polo aparcamento soterrado teñen un peso relevante no estudio de viabilidade e a súa eliminación comprometería a viabilidade do proxecto. Con respecto á alegación que non atende a necesidades deportivas do Concello de Ames, dicir que este complexo pretende dar resposta a unha petición histórica dos veciños e veciñas, nos que se inclúen persoas pertencentes a clubes e entidades deportivas e que empregarán a instalación para os seus adestramentos complementarios a aquelas disciplinas deportivas que es practiquen, co cual esta alegación tamén queda desestimada. Moi ben, moitas gracias. Abrimos agora unha primeira quenda de intervencións. Boa tarde, noite a todos e a todas. Como ben dixo a concelleira, este é un punto importante, a aprobación dos anteproxectos técnicos para o complexo deportivo de Humilladoiro e as melloras de Atelleira.
un punto que xa estaba incluído na orde do día do pleno do mes de xaneiro e que ao final se retirou por uns erros detectados, pero que xa foron solventados. Un anteproxecto dunha infraestructura que, como ben dixo a concelleira e como antes comentei, ademais de necesaria, pois é unha demanda histórica do núcleo do Milladoiro, un anteproxecto que ademais conta con todos os informes favorables, aínda que a súa formulación, como xa vimos manifestando cada vez que ven a pleno e vistas as alegacións presentadas, pois non acaba de convencer. E por que digo isto? Bueno, porque non acaba de convencer, pois, por exemplo, a localización do complexo de O Milladoiro, a parcela onde está prevista e a súa construción pois, é precisamente unha parcela que iba a ser destinada a ser o gran pulmón verde de Milladoiro, ese espazo verde polo que tanto pelexamos e que vemos agora como se vai destinar pois, a unha dotación, insisto, necesaria, demandada, pero que igual se podería buscar outra ubicación. Tampouco convence pois, a fórmula que se propón para o aparcamento. Entendemos que en Milladoiro hai falta de plazas de aparcamento e que a fórmula que escolleron de aparcamento de pago con tarifas ademais bastante elevadas e con pouco período de tempo, pois responde a un xeito de facer un pouquiño máis atractivo o proxecto de cara aos posibles licitadores, xa que o verían pois, como unha fonte de ingresos e, como ben acaba de comentar tamén a concelleira, pois, se o aparcamento fora gratis, pois posiblemente poría en peligro ese estudio de viabilidade económica, non? Sigue este proxecto sin convencer e xa sei que as comparacións son odiosas, pero salta a vista, é innegable, porque para Milladoiro contémplase que teña un estacionamento de pago, mentras que en Bertamiráns a dotación da telleira é totalmente, o aparcamento é totalmente gratuito. Tampouco convence moito que con este proxecto se lle dé solución a todas as necesidades deportivas e de espazos que temos no Concello. E poderíamos seguir, pero bueno, creo que tampouco é unha cousa que faga falta. Aínda así, acolléndonos a eso de menos é nada, pero sobre todo por responsabilidade, porque somos os primeiros interesados en que se fagan cousas, pero cousas necesarias e demandadas pola veciñanza, que ao final quen sairá beneficiada, pois anunciamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Rosalía. Boa tarde, noite a todos e a todas. Ben, estamos ante un punto que xa levamos debatendo en diversas ocasións neste pleno. Creo que por todos os membros da corporación coincidimos en que é preciso un centro deportivo con piscina no Milladoiro, mais discrepamos na maneira de facelo. Dende o BNG deixámolo claro dende un comezo que hai no Milladoiro, que a verdade hai bastante oferta, pois rondan entre 39 e 45 euros as cotas, cando vostedes prevén unha cota de apertura do centro de 42 euros. Eu volvo a preguntar, a que se debe isto? Pois a que dado o alto custe que ten a obra, e que vostedes mesmos din que non lle vai a custar nada facerlle o Concello, pois é preciso cobrarlle aos usuarios e usuarias estas tarifas altas e cobrar as tarifas do aparcamento. En terceiro lugar, tal e como vimos indicando en numerosas ocasións, consideramos que a localización do macrocentro deportivo con parking privado non é adecuada. Esta, como xa se dixo, é a única parcela de titularidade municipal no centro do Milladoiro, a cal debería de ser reservada para ser o pulmón verde desta vila, tan preciso. En cuarto lugar, tampouco estábamos de acordo coa duración da concesión, 35 anos. E isto é sobre todo pola perigosidade que podría implicar deixar a instalación ou de vir dunha concesionaria a 35 anos. E os exemplos témolos ben pretos, só temos que ir aí á telleira e ver como en 19 anos está esta instalación. E, por último, en quinto lugar, non consideramos adecuada a xestión conxunta de Bertamiráns e do Milladoiro. A realidade de ambos centros é diferente, sendo no caso de Bertamiráns de titularidade municipal e prestándose para unha concesión de servicios que, como moito, debería de durar 5 anos. En canto ao anteproxecto de ampliación da telleira, si creemos que son actuacións necesarias a levar a cabo neste centro, como pode ser pois aumentar a capacidade do vestiario, da sala fitness ou das duchas. Sen embargo, como xa indiquei anteriormente, non consideramos adecuado que sexa esta xestión conxunta, polo que non vamos a apoiar pois esta idea, non? E unha vez máis, pois, lamentamos que non se teñan en conta as nosas propostas que tamén trasladamos a través destas alegacións. Dende o BNG témolo claro, temos un modelo alternativo que é un centro con piscina situado no sector S16, feito con fondos propios e buscando financiamento de outras institucións e o cal conte con as tarifas adecuadas, aparcamento gratuito como en Bertamiráns, así como unha xestión separada entre a telleira e o centro do Milladoiro.
Mais, con todo, vostedes van a ter un titular deses que tanto lle gusta, non? Que o goberno socialista en minoría vai a ser pioneiro. Pioneiro en privatizar o aparcamento no noso concello. Pioneiro en hipotecar ao concello a debir dunha concesionaria. E pioneiro... Tendo 2 plazas, mentras que nos anteproxectos que hoxe traemos aquí a aprobación son 68. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a conselleira. Bueno, nada, simplemente aclarar que a parcela na que se vai ubicar nun futuro o Centro Deportivo do Milladoiro non está en ningún momento calificada para ser un pulmón verde, porque así o marca o pexón, uso dotacional. Con respecto ao parking soterrado, a propia arquitecta municipal no informe di que os aparcamentos soterrados son desexables e ademais os impón o planeamento, co cal, por eso se lle fai un parking a este edificio que, bueno, pois o das tarifas xa o comentamos varias veces e non é algo definitivo, porque é algo que, como xa dixen antes, quen vai a marcar van a ser os pregos de prescripcións técnicas e o das cláusulas administrativas. Dicirlles tamén que, mentras vostedes formaron parte deste goberno, sempre votaron a favor cando se tratou deste punto e agora parece que non lles gusta tanto nin a xestión, nin a localización, nin como se vai a facer. Bueno, os tempos mudan, o sitio sempre foi o mesmo de ubicación e decirlles que o tema das tarifas tamén é en vista futura, non é este ano nin o ano que ven. Como ben saben, as cousas suben, os prezos suben e é unha estimación, é un estudio de viabilidade. O tema da xestión conxunta, que tamén vostedes sacaban a colación, para nós é moito máis efectivo que sea unha xestión conxunta, porque, como xa explicamos, esta piscina que ten 25 metros e na que se van poder celebrar competicións, o día que se celebre unha competición haberá usuarios que non poidan facer uso desta piscina, co cal, se é unha concesionaria compartida, poderán vir usar a piscina de Bertamiráns e a inversa. Se vostede nese momento está facendo vostede as compras en Milladoiro e apetece ir á piscina ou ao xinasio, tamén poderá facer uso do mismo. Entendemos que unha xestión única pois é moito máis favorable e viable para todos. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda... Nada, que me quedaba por contestar a Oliva. Que, bueno, que hoxe xa lle remitín a contestación dos informes que me manda o arquitecto, que eles estiman, tanto o arquitecto como a consultora, o tema das amortizacións, pero que o falaremos máis polo miúdo cando se fagan eses pregos de prescripcións técnicas e administrativas. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luisa? Nada, simplemente comentarlle a concelleira que o pexón podese cambiar, igual que se cambiou para outros asuntos, podía ser, se houbese intención, poderías haber cambiado para este. Rosalía? Sí, a ver, varias cousas. Bueno, empezar xa que se acaba de falar, co tema do pulmón verde, efectivamente, podese modificar, xa se teña feito permutas neste concello. Ben, despois, o tema de cando nos estábamos no goberno. Entón, eu voulle facer unha pregunta á concelleira que quero que me conteste con sí ou non. Sendo membros do goberno BNG, o voceiro daquela, David Santomil, non trasladou tanto ao alcalde como á concelleira un correo electrónico, pena que hoxe non o trouxen impreso para poderlo mostrar aquí, donde lle decía todas estas cousas que fun enumerando e algunha máis, porque se minto, por favor, quero que o digan, entón mañán publicaremos para que todo o mundo poida ver ese correo, se estamos mentindo. Ben, segundo tema, as tarifas. Ben, minto cando digo que neste estudio de viabilidade a tarifa que se propón para este ano, no caso de que estivera aberto o centro, é 39,73 fronte aos 32,82 que se están a cobrar na telleira. Non sei se minto tamén iso. E xa, respecto de as persoas que fan a compra ou que queren ir ao Milladoiro. Actualmente, os usuarios da telleira poden ir a Brión cando desexen, chegan á recepción e mesmo os de Brión aquí á telleira, chegan á recepción, comunícano e poden pasar e desfrutar do xinasio. Entón, sería compatible tamén no caso de que a mesma concesionaria levara a xestión das dúas piscinas e ir a unha e a outra. E, bueno, xa vou a rematar dicindo que, para que quede claro, quere o BNG unha piscina no Milladoiro? Sí, claro,
pero a calquer prezo non. Entonces, o noso grupo si aposta por inversións para os veciños e veciñas, pero inversións sostibles, e por iso que sendo prudentes non podemos apoiar este proxecto, posto que apoiar este proxecto sería apoiar a privatización do aparcamento, apoiar hipotecar o Concello a 35 anos ao debir dunha concesionaria e apoiar negarlle á veciñanza de Milladoiro un espazo verde no centro da súa vila. Grazas. Moi ben, moitas gracias, Oliva. Susana? Nada, simplemente contestarlle con que sí, efectivamente, o anterior voceiro do grupo do Bloque Nacionalista Galego nos remiteu un correo electrónico, pero tamén teño que dicir que en todas as reunións nas que estuveron presentes membros do Bloque Nacionalista Galego sempre mostraron a súa conformidade e sempre votaron a favor por este punto. Non hai máis intervencións, creo, entonces vamos a proceder á votación. Votos a favor? Grupo Socialista, Espazo... Perdón, Luisa, levantar. Sí, Espazo Común e Grupo Popular. Abstencións? En contra? Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto, que é o inicio do expediente para a elección de xuiz ou xuiza de paz sustituto do Concello de Ames. Ten a palabra o concelleiro Víctor Fernández. Sí, moi boa tarde a todas e a todas. No pleno ordinario do pasado mes de outubro aprobamos o nomeamento do novo xuiz de paz titular do Concello de Ames, recaendo dito nomeamento na persoa que atentón ocupaba o posto de xuiz sustituto. Neste sentido, quedou vacante este posto de xuiz sustituto, sendo, por tanto, necesario proceder á cobertura do mesmo, porque sometemos a aprobación do Pleno, en primeiro lugar, o inicio do expediente da convocatoria para a súa cobertura, así como aprobar as bases de selección que rexerán o dito proceso, sendo estas as mesmas que as empregadas habitualmente en procesos anteriores. Grazas. Moitas gracias. Abrimos, Luis. Bueno, pois este punto parece que xa é un clásico dentro das ordes do día dos plenos deste mandato. Se non traemos o inicio do expediente para a elección de xuiz de paz titular, como pois traemos o do sustituto e así sucesivamente. Como en plenos anteriores, este é un trámite necesario, os requisitos son os mesmos de sempre, polo cual anunciamos o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Polo BNG. Boa noite a todos e a todas. Simplemente, como dixo Luisa, el trámite necesario e que anunciar o voto favorable. Obrigado. Obrigado. Nada. Votamos, entonces. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto séptimo, que é rectificación do inventario municipal 2025. Séptima rectificación. Ten a palabra o concelleiro de Patrimonio, Javier. Boa noite a todas e a todos. Pois traemos a este pleno a sétima rectificación do inventario municipal de bens e a primeira deste ano 2025. A mesma incorpora, en primeiro lugar, a vivenda anexa ao local multifuncional en Aldea Nova, que xa é propiedade do Concello. En segundo lugar, traemos a incorporación ao inventario de bens integrantes do patrimonio municipal do solo, que é un patrimonio diferenciado, 5 parcelas ubicadas en Bertamiráns no ámbito do planeamento nomeado Reo dos Pasos Sur. Abrimos primeiro turno, Luisa. Bueno, o inventario municipal ten que ser un documento vivo, un documento que ademais ten que estar actualizado, xa que é o reflexo fiel dos bens do Concello, ademais de ser unha obriga recollida no regulamento de bens das entidades locais. Polo tanto, cando se producen altas ou baixas, o seu é traer estas rectificacións, polo cual anunciamos o voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Polo BNG. Anunciar o voto favorable, simplemente. Obrigado. Grupo Popular. Ben, moi boas tardes, membros da corporación e xente que está hoxe a vernos en directo e xente que está en streaming. Efectivamente, o que traemos hoxe é a modificación do inventario de bens municipais como consecuencia da incorporación de varios bens inmobles e parcelas cas limitacións que teñen. Está ben ter patrimonio municipal, a modificación do inventario é unha obriga legal e ademais é moi convinte modificarlo periódicamente porque senón corremos o risco que xa ten pasado de que este completamente desactualizado. E además, está ben ter patrimonio, pero tamén hai que ver a forma na que se trae o patrimonio ao Concello, porque xa no propio expediente se di que moitas veces se utilizan documentos administrativos que non teñen acceso ao rexistro da propiedade, cas limitacións que iso conleva sempre que estamos a falar de limitacións de bens inmobles, algo que temos que arranxar porque o tempo corre na nosa contra, porque, claro, podemos atoparnos
con que os transmitentes estén falecidos, temos un problema se temos que falar cos herdeiros. Entón é algo que habería que arranxar. E dito isto, unha vez que constan os informes favorables, pois tamén adiantar o noso voto favorable. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Javier? Sí, nada, solamente decir ao compañero Olego que sí que se está traballando, porque sí que é certo que hai certo patrimonio que quedou, que fai tempo que se formalizou en firma, pero non se formalizou no rexistro. Entón é certo que agora hai que moitas veces buscar a persoas, que hai moitos destes propietarios que xa faleceron. Entón sí que é difícil, pero tamén é certo que se traballa, sobre todo o Departamento de Patrimonio, en atopar, abrindo incluso moitas veces expedientes de investigación para poder dar con eses heredeiros. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda, Luisa? Alessandra? Votamos entonces. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto 8º, que é resolución dos recursos de reposición presentados fronte ao acordo plenario de resolución de alegacións e aprobación definitiva da 12ª modificación da relación de postos de traballo. Ten a palabra o conselleiro persoal, Víctor. Moi boa tarde de novo. Con data do pasado 18 de novembro aprobouse polo Pleno da Corporación a 12ª modificación da relación de postos de traballo do Concello de Ames, sendo a mesma sometida a exposición pública, período durante o cal presentáronse 10 alegacións, as cales foron resoltas polo Pleno do 26 de decembro, desestimando as mesmas e procedendo a aprobación definitiva da RPT. Frente a este acordo plenario de resolución das alegacións, cabe recurso potestativo de reposición, presentándose ao respecto, neste sentido, 2 recursos á aprobación da RPT. Os 2 recursos basean basicamente os seus fundamentos nos mesmos argumentos, e dicir ao respecto que, sendo a aprobación da RPT polo Pleno un acto administrativo, ningún dos recursos ven motivado pola existencia de vicio de nulidade ou anulabilidade, senón que atenden a consideracións persoais recurrentes de que non se ten valorado correctamente os seus postos e, máis concretamente, inciden os 2 recursos ao complemento específico de perigosidade e penosidade. E introducindo neste sentido comparacións con outros postos, entendendo que a decisión de valoración toma de desigual e prexudicial para as persoas recurrentes, solicitando, por tanto, unha nova valoración dos seus postos. Neste sentido, decir, tal e como constan nos informes xurídicos emitidos, tanto na resolución das alegacións como neste caso, que os argumentos legais siguen de conformidade coa xurisprudencia existente asentada ao respecto. E ao desestimar todas aquelas reclamacións ou alegacións baseadas en apreciacións subxectivas, persoais ou carentes de fundamentación obxectiva, así como todas aquelas baseadas en comparación directa con postos que non resultan idénticos ou comparables como se argumentan nos recursos formulados. Ao mesmo tempo, buscar desestimar todas aquelas alegacións referidas a valoracións económicas de postos, por canto non cabería comparativa entre postos para invocar unha necesitaria e, por tanto, justificativa e igualdade retributiva. Lembrar que esta 12ª modificación da RPT foi obxecto de negociación, seguiu todo o procedimento legalmente establecido, consta coa súa memória xustificativa, así como os informes preceptivos, acordo por unanimidade da mesa de negociación, así como acordo plenario. Polo que a vista desto exposto e, por tanto, cos informes xurídicos ao respecto, proponse a pleno da Corporación a estimación destes recursos plantexados. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa? Como ben dixo o concelleiro, son 2 recursos de reposición presentados por 2 traballadoras do Concello ao beiro da aprobación no pleno de novembro do ano pasado da modificación da RPT. Son recursos que ademais contan con un informe proposta de resolución desestimatoria emitido pola técnica de secretaría. Tamén hai que lembrar que estes recursos de reposicións se basean en consideracións persoais acerca da valoración dos seus postos de traballo. Polo tanto, neste punto, igual que xa fixemos no pleno de decembro, que se trouxeron as resolucións das alegacións presentadas tras o período de exposición pública, espazo común absterase na votación. Moi ben, moitas gracias. Polo BNG, Alexandre. Boa noite de novo. Nos queremos simplemente indicar que, como ben dixo a miña compañera Rosalía no pleno onde aprobamos por unanimidade a RPT, que consideramos que a RPT aprobada era un punto de partida e que no futuro que haberá que ter en conta outras circunstancias, por exemplo, estes recursos de reposición presentados. Anunciamos simplemente o voto favorable. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Boa noite a todas e a todos. Como xa dixeron os que me precederon no uso da palabra, o que ven hoxe a pleno é a resolución dun recursos de reposición, concretamente 2, de 2 traballadoras municipais do Departamento de Urbanismo,
que basean as súas alegacións, os seus recursos de reposición na incorrecta valoración dos complementos específicos. Consta no expediente informe desfavorable propoñendo a desestimación da técnica de secretaría, por eso adiantar o voto a favor. Moi ben, moitas gracias, Víctor. Sí, efectivamente, como dixeron das persoas intervintes, sí, efectivamente, se resolven dos recursos de reposición, pasa criterios de valoración persoal comparativa cos seus postos, por tanto, seguindo os mesmos criterios que no período de delegacións RPT corresponde ao pleno, seguir os mesmos argumentos, e simplemente decir por parte do compañeiro Alexandre do BNG que efectivamente sempre foi o acordo de RPT este un punto de partida, dentro dunha evolución que vai a levar aparellada unha nova valoración e concreción dos diferentes postos, pero este RPT efectivamente obedeceu os compromisos adquiridos neste momento. Por tanto, ahora que corresponde resolver estes recursos e, por tanto, a facer unha aprobación xa definitiva desta RPT. Moitas gracias. Procedemos a votar, se non hai máis intervencións, entonces. Votos a favor? BNG, Grupo Popular, Grupo Socialista, abstencións, Espacio Común. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto 9, que é a aprobación inicial da modificación do regulamento regulador do programa Xantar na Casa do Concello de Ames. A palabra a concelleira, Uxía García. Moi boas tardes, noites a todos e a todas. Ben, o que traemos aquí hoxe a pleno dentro da miña Consellería de Benestar Social sería unha modificación na nosa ordenanza que levamos tempo con consorcio coas plazas de xantar na casa. Dende fai unhos anos o noso Concello ten o servicio de xantar na casa en convenio co noso consorcio e estamos dándonos conta dun aumento considerable dos usuarios e usuarias que teñen o servicio e que atende ás necesidades alimentarias de persoas en diferentes situacións vulnerables. A proposta da modificación da ordenanza ven respondendo á necesidade de adaptar as prestacións coas realidades das persoas usuarias. Para iso, incorpóranse basicamente criterios prioritarios que serían os económicos e as sociais, así como particulares de cada usuario, é dicir, a súa dependencia, a súa idade e as súas condicións económicas. O cambio vai directamente para mellorar a calidade de vida e a autonomía dos usuarios, aliñándose coa equidade e a solidariedade que deben de rexer as políticas sociais municipais. Reforzamos dentro do noso Concello un modelo de atención centrado máis nas persoas, garantindo recursos públicos que sexan empregados de forma máis responsable con maior impacto positivo na nosa comunidade. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Bueno, como todos e todas sabemos, a importancia destes programas como o Xantar na Casa, que no noso Concello pasou de ser un complemento ao servicio de axuda no fogar ou de atención aos nosos maiores, garantíndolle unha alimentación sa e equilibrada, axudando así a mellorar a súa independencia e a calidade de vida e ser tamén unha axuda para as persoas ou para as familias desfavorecidas, cubrindo así unha necesidade básica e garantíndolle unha alimentación de calidade. As ordenanzas deben ser documentos vivos que se adapten precisamente ás necesidades e, sobre todo, que se adapten ao día a día da aplicación do servizo. Un servizo que en Ames foi medrando desde a súa implantación e que, se analizamos o comportamento en outros concellos e a acollida que ten no noso, o lóxico é que siga medrando, polo que se fai necesario adaptar esta ordenanza a estas novas circunstancias, sobre todo para garantir o que é a transparencia no acceso ao servizo. Moi ben, moitas gracias. Rosalía. Boa tarde, noite outra vez a todos e a todas. Ben, como comentaron as miñas compañeiras, hoxe traemos a plena modificación da ordenanza reguladora do programa Xantar na Casa, programa relevante no noso Concello, posto que atende ás necesidades relacionadas coa alimentación de persoas maiores e colectivos en risco de exclusión, axudando á capacidade de independencia e autonomía destes e permitindo a permanencia nos seus propios fogares nunhas condicións aceptables. Respecto das modificacións que se propoñen nesta ordenanza, xa comentamos na comisión informativa que tiñamos diversas dúbidas en algunhas delas que vou volver a trasladar, posto que non nos quedaron de todo claras. En primeiro lugar, para acreditar o nivel de renda, antes simplemente se precisaba a declaración da renda e agora preténdese pedir a maiores os movementos bancarios dos últimos 6 meses e a documentación acreditativa do patrimonio.
No referente ao baremo, cando baremamos a renda co porcentaxe do IPREM, non queda claro se a partir do 150 do IPREM as persoas van a poder facer uso do servizo, porque se contempla como un requisito de acceso ao servicio estar por debaixo do 150 do IPREM, pero, sen embargo, no baremo aparecen rentas maiores que se puntúan. De igual xeito, elimínase con respecto á ordenanza anterior unha serie de garantías sobre como debe ser a distribución dos xantares, o transporte ou a calidade dos menús. E tamén no baremo se eliminan certos ítems como pode ser a situación específica que se estime oportuno considerar en virtude do informe da asistenta social, que permitiría valorar a situación concreta da persoa interesada. Ben, é certo que celebramos que se inclúa como dereito das persoas beneficiarias o respecto dos dereitos lingüísticos, mais seguimos tendo dúbidas que espero que ahora se aclaren respecto destes puntos que comentei. Moi ben, moitas gracias. José Ramón. Ben, en primeiro lugar, unha cuestión de carácter meramente formal. Xa na comisión informativa puxemos de manifesto que no artigo 19 os puntos estaban mal numerados, xa que se pasaba do punto 3 ao 5 e non estaba o 4. Simplemente non temos constancia de que se corrixera, simplemente para que non se esqueza e se corrixa. Entrando no fondo da cuestión e da modificación do regulamento, a última modificación que se fixo este regulamento foi fai 6 anos, no ano 2019, entón era necesario, efectivamente, como xa se dixo, adaptar este regulamento ás necesidades sociais do Concello. Este regulamento se basea en un principio que entendemos que é o que debe rexir toda a actividade administrativa, que é o principio de eficiencia ou eficacia, xa que os recursos públicos son limitados, hai que xestionalos con eficacia. Efectivamente, se toman dos criterios, un criterio económico e un criterio social, para facer unha baremación de forma que se detecten aquelas persoas que teñen unha maior situación de vulnerabilidade, que teñan unha preferencia para acceder ao servicio, o que nos parece lóxico e, ademais, dende todo punto de vista xusto. Ademais, hai unha lista de garda para as persoas que por calquera circunstancia non poderan acceder ao servicio, que tamén vai baremado con función dos mesmos criterios, o cal tamén ten certa lógica. Ademais, esta modificación estuvo a exposición pública durante un prazo de 20 días, tal e como marca a legislación, durante os cales non obtivemos ningún tipo de proposta de ningún tipo, co cal entendemos que tanto os usuarios como os potenciais usuarios deste regulamento están de acordo coas modificacións que se están a propoñer. Tendo todo isto en conta e tendo en conta que temos tamén informes favorables dos técnicos, por a nosa parte imos votar a favor. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Uxía. A nova ordenanza, como digo ben o compañeiro Oulego, estuvo a exposición durante 20 días naturales, tendo un correo notificado para calquer tipo de alegación que se quixera facer a favor ou mirando outros tipos de formas de meter na ordenanza. Ben, como repito, nesta nova ordenanza valórase non solamente a unidade o que é a persoa usuaria ou beneficiaria do servicio, sino que se fai unha valoración da unidade familiar. É un servicio universal polo cal a ninguén se lle pode privar deste servicio a un coste ou a outro, dependendo do patrimonio, da renda de cada usuario ou usuaria ou, se non ben, do entorno familiar. Haberá xente que polas súas circunstancias pague un tanto e haberá xente que non. Podolles decir que hoxe en día o noso Concello está aportando e facendo un copago para a xente que son altos pensionistas, co cal o que se intenta facer con esta nova modificación da ordenanza é ser xusto no reparto dos nosos recursos. A partir de que se faga a notificación da modificación, pois estará en exposición pública durante 30 días e calquera chega será analizada e vista con rigor. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luísa. A verdade é que non tiña previsto facer unha segunda intervención, pero visto que acaba de comentar a concelleira, simplemente quería facerlle dúas puntualizacións. Se é un servicio universal
que non se pode privar a ninguén del, pois tampouco ten moito sentido entonces facer unha baremación e ter unha lista de agarda. Entón, habería que pedir pois, máis plazas para que fora pedir vostede un servicio universal. E despois fala de que o Concello está facendo un copago a altas rendas. O copago non o establece o Concello, sino que ven establecido xa polo propio servicio no propio convenio que se firma ca Xunta de Galicia, que é quen establece o copago que hai que establecer, non é o Concello que non establece ou non é algo baremable. Simplemente o que fixo o Concello de Ames foi cando se suscribiu a este convenio que podía non facelo e podía ser todas as plazas de copago. O único que se fixo foi establecer unhas plazas nas que son de emerxencia social, polo tanto, ese copago que lle correspondería ao propio usuario pois é o Concello que no asume. Entonces, decirlle que polo menos se mire un pouquiño máis en que consiste o servizo antes de facer este tipo de declaracións no pleno. Moi ben, moitas gracias, Rosalía. Sí, nada, comentar respecto do que se comentou aquí, que entón, eso non entendo tampouco se é un servicio universal porque hai un baremo e porque non se reflexa no regulamento a palabra universal, e volvo a reiterar a miña pregunta, porque é que de verdad que eu quero saber, porque se no artigo 5 falamos de requisitos de acceso ao servizo, eu entendo que un requisito é algo que se non o tes, pois non podes acceder ao servicio, e poñemos acadar a puntuación mínima de 6 puntos do baremo económico establecido para o servicio no anexo 11, nos imos ao anexo 11, e ese 6 puntos se lle dan ás persoas que como máximo teñen o 150 do IPREM, os que quedan por riba dese servicio, o meu entender, que repito, non redactei este regulamento, pero o meu entender quedarían fora deste servizo. Entón, é que volvo a reiterar a pregunta, porque creo que se poñemos que acadar esa puntuación é un requisito, pois a xente que non acada esa puntuación non pode disfrutar do servizo. Entón, volvo a reiterar a pregunta. Moi ben, moitas gracias, José Ramón. Uxía. Volvo a repetir, é un servicio que a todo o mundo se lle dá. Pagues máis, pagues menos, copagues un parte, copagues non, todo o mundo ten este servicio cando necesite e cando o que temos nós co convenio, co consorcio, son X plazas que están, digamos, con copago. A partir de aí, se usted ten altas patrimonio e altas rendas, co cal terá que facer unha libre concurrencia do servicio, pagará o 100% do servicio. Por eso me refiro que o servicio non se lle pode retirar a ninguén. Gracias. Moitas gracias. Procedemos entonces á votación. Votos a favor? Grupo Socialista, Grupo Popular e Espacio Común. Abstencións? Grupo do BNG. Pasamos agora ao punto 10º, que é a aprobación do convenio marco polo que se establecen as bases de cooperación entre a Diputación Provincial de Coruña e os concellos de Ames, Brión, Santiago de Compostela, Teo e Val do Dubra para regular o proxecto Compostela Rupestre. Ten a palabra o concelleiro Javier. Hola, boa noite de novo. Traemos aquí a renovación deste convenio. En abril do ano 2018 aprobouse o convenio entre a Deputación da Coruña e os concellos de Ames, Brión, Santiago de Compostela, Teo, Val do Dubra, en aquel momento con Vedra, tamén co Concello de Vedra, referente ao proxecto arqueolóxico de Compostela Rupestre, cunha duración de 4 anos. En maio do ano 2022 aprobouse o plan director do mesmo, que é un plan de suma importancia. Ante a necesidade de renovar o convenio, dende a Diputación da Coruña remiten varios borradores ao longo do ano 2024, donde os distintos concellos achegan alegacións para acadar un texto o mellor definido posible, plasmando cales son as competencias e obrigas de cada institución. E aquí quero agradecer o traballo feito polo noso Departamento de Secretaría, en especial a Rosana por ser a promotora e a portavoz entre os concellos de moitas das correccións levadas a cabo no mesmo texto. A importancia de aprobar este convenio definitivo é vital para seguir a folla de ruta marcada no plan director do proxecto, e tamén é de vital importancia para as futuras intervencións que se levan a cabo no patrimonio arqueolóxico do noso concello e máis dos outros concellos.
Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, como ben explicou o concelleiro, pois este é un convenio que se suscribira en 2018 cunha duración de 4 anos polo que unha vez remitido o novo borrador pola Diputación da Coruña e tras incorporar as achegas feitas polos concellos participantes e tendo en conta que en Ames xa aprobáramos en 2022 un plan director do Parque Arqueolóxico Compostela Rupestre, o seu, lóxicamente, é aprobar este convenio como forma de cooperación interadministrativa para xestionar e implementar de xeito conxunto concellos e Diputación o proxecto de promoción e posta en valor do Parque Compostela Rupestre. Un convenio que, ademais, nos permitirá agrupar medios persoais e materiais, así como recursos económicos, afectando directamente a eficiencia, eficacia e sustentabilidade nas actuacións que se plantexan, evitando así as duplicidades nas actuacións. Moi ben, moitas gracias. Carlos. Boa noite a todas e todos. Como xa dixeron os compañeros e compañeiros, hoxe traemos a debate unha proposta con pasado e futuro para o noso Concello. Un proxecto que ademais impulsamos dentro do BNG na Deputación, que no seu día tamén impulsamos dentro do BNG no Concello de Ames, e que agora corresponde actualizar o convenio dun proxecto que xa está a funcionar. Un proxecto do que se está a ver agora os resultados do traballo ben feito en anos anteriores. As cousas ben feitas dan bons resultados e, efectivamente, agora estamos nunha fase de limpeza e de mantemento das estacións rupestres e tamén do Centro de Interpretación de Villestro. Nun momento no que os recursos son limitados e as demandas da ciudadanía seguen en aumento, temos a responsabilidade de garantir servizos públicos e de calidade de maneira eficiente e sustentable. A realidade económica que vivimos exíxenos novas formas de xestión. Xa non podemos pensar no illamento, hoxe a colaboración é a clave. Por iso, esta iniciativa permite que os concellos de Ames, Brión, Compostela, Teo e Val de Doura traballen conxuntamente en alianza ca Deputación da Coruña para optimizar servizos, compartir recursos e mellorar a nosa capacidade de resposta ante as necesidades da veciñanza. Este modelo de cooperación basease nunha estrutura flexible, sen crear novas entidades nin xerar custos adicionais, garantindo así que cada euro investido se destine á mellora efectiva dos servizos. Mediante esta unión podemos impulsar proxectos tan importantes como a promoción da arte rupestre a través deste proxecto, potenciando o turismo cultural e xerando novas oportunidades económicas no noso municipio. Por iso, quero agradecer que se lle dé a continuidade a proxectos como este, proxectos solventes, proxectos ben deseñados e que contan con financiamento. Neste caso, tamén quero agradecer á Deputación da Coruña e aos concellos que forman parte dela que o fan posible. Así que, por iso, apoiaremos a proposta. Moi ben, moitas gracias. Polo José Ramón. Ben, un convenio de cooperación é unha figura recollida na legislación dende fai moitísimos anos e que conleva a xestión conxunta dun proxecto entre varias administracións públicas que nos permite reducir costes precisamente por la aplicación de economías de escala e ter mellores condicións de contratación cando varias administracións concurren nunha contratación se obteñen mellores condicións. En este caso, a través da creación dunha comunidade intermunicipal se pretende o fomento, a protección do proxecto do Parque de Compostela Rupestre. Nos, dende o punto de vista de que sempre estivemos a favor da protección de calquera iniciativa cultural e patrimonial, neste caso da arte rupestre, sobre todo, porque xa como digo, o propio convenio é algo que non vai supoñer maiores costes ni asumir compromisos económicos nun momento que a todos nos consta que as arcas do Concello de Ames non pasan polo seu mellor momento, senón todo o contrario, pois tendo en conta que isto redunda na mellora da xestión e non supón un coste a maiores, imos votar a favor desta aprobación. Moitas gracias, José Ramón. Javier. Nada, simplemente agradecer a todos os grupos e simplemente recalcar que é unha iniciativa creo que de todos os partidos políticos que naquel momento levaron adiante este convenio. Entre eles tamén o Concello de Santiago, que foi un dos concellos pioneiros ao levar adiante ou simplemente ao propoñer ese centro de interpretación tan importante que se está a facer ou que se vai a facer tan importante para o parque. Moitas gracias. Abrimos segunda quenda. Se alguén quer intervir, Luisa, Carlos, José Ramón, procedemos a votar entonces. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias.
Pasamos entonces agora ao punto 11º, que é o inicio do segundo expediente de resolución do contrato de servicio de axuda no fogar do Concello de Ames. Ten a palabra a concelleira. Bueno, boas tardes, noites a todos e a todos de novo. En relación ao segundo expediente de resolución do contrato do noso servicio do SAF, inicia o expediente de resolución o 6/11 no pleno do 24, e o inicio do expediente é motivado polos diferentes incumplimientos que ten a empresa seguindo os pliegos da nosa licitación do servicio no noso concello. Trasladase dito expediente á empresa, os ventos, a innovación en servicios SL, e dáselle 10 días naturais para que se fagan calquer tipo de alegacións, as cales en principio son desestimadas polo noso Concello e son remitidas ao expediente de resolución ao Consello Consultivo de Galicia. Ata que se toma a decisión de que non tuveramos o informe con esta resolución, non se podería suspender, non se resolvería o noso contrato. Dita resolución foi dada a favor do noso Concello polo Consello Consultivo de Galicia, o cal, a partir desta resolución, teríase que comunicar, por un lado, a parte contratista e a parte avalista. Ben, aquí é onde se comete un fallo de defecto da forma, no que solamente se lle notificou pola nosa parte a resolución ao contratista, pero non ao avalista, polo cal o proceso queda suspendido polo tempo de execución. E a partir de aí do noso departamento valórase unha nova iniciación de segundo expediente de resolución de contrato, que o cal poñemos en marcha e vimos aquí e transmitimos aquí o pleno do Concello, porque sí que consideramos que se debería de volver a iniciar a segunda resolución do contrato, porque unha empresa temeraria e co fin de a prohibición de dita empresa poder traballar no noso Concello, xa que temos novas licitacións abertas, as cales se están novamente presentando. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luísa. Simplemente decir que esperemos que este punto non vaya a camiño de convertirse noutro clásico dos plenos deste mandato. Lembremos que, como explicou a concelleira, se aprobou o inicio do expediente de resolución no pleno de outubro, precisamente o día 6 de outubro de 2024, que debido a un erro no procedimento, xa que non se notificou a suspensión do prazo ao avalista, este primeiro expediente enténdese caducado o día 2 de febreiro, polo que o Tribunal Consultivo non se pode pronunciar sobre a efectiva resolución deste contrato, tendo que iniciar novamente o trámite. Tal e como vimos advertindo nos últimos plenos, isto está dando lugar a unha paradoxa que aínda se enrevesa máis con este novo inicio de expediente, xa que lembremos que paralelamente a este expediente de resolución lle estamos pedindo á empresa, por un lado, rescindimos o contrato, pero ademais estamos lle pedindo que siga prestando o servizo, un servizo que ademais sabemos que é de mala calidade e que está a repercutir nos usuarios e usuarias e nas traballadoras do servicio. Ademais de estar levando a cabo unha nova licitación do servicio, licitación a que se volveu a presentar esta empresa, xa que aínda non se puido decretar unha prohibición de contratar co Concello e que, ademais, é posible que aínda lle haya que pedir unha nova prórroga na prestación do servicio debido á tardanza na adxudicación. A verdade é que a veces, menos e máis, poderíamos haber esperado a resolución definitiva do contrato, que xa estaba a punto de expirar, para volver a empezar e non ternos que encontrar con estas situacións. Por lo tanto, esperemos que a situación se resolva pronto e, sobre todo, que se resolva da mellor maneira posible para que se poida seguir prestando este servicio de axuda no fogar nas mellores condicións e cas mellores garantías. Moi ben, moitas gracias. Boa noite de novo. Nos, o primeiro, anunciar o voto favorable no inicio do segundo expediente. E, sin embargo, queremos sinalar dúas cousas. A primeira é que non é a primeira vez que, por un defecto de forma ou procedimento, un expediente moi importante, como o do SAF, hai que iniciarlo de novo, e entón insistimos, como xa temos feito nos plenos, nos temas, que este goberno este máis atento aos procedimentos rutinarios para non ter que volver a iniciar ad eterno os expedientes. O segundo é que no anterior pleno de se clousa o tema do SAF xa lle pedimos ao goberno de minoría do PSOE que se reunira coas traballadoras, cousa que non está facendo.
Hoxe mesmo sacan as traballadoras unha nota de prensa onde se queixan da, e cito, pasividade e falta de resposta por parte do Concello de Ames, despois de ter solicitado varias xuntanzas co Goberno Municipal para denunciar esta grave situación. Se o que teñen medo da CIG ou das traballadoras, eu personalmente comprométome a acompañalos. Digan día e hora, e xuntámonos cas traballadoras e falamos dos incumprimentos da empresa aos ventos. Obrigado. Moitas gracias, Pablo. Boa noite outra vez, adiantar o voto a favor. Gracias, Uxía. Bueno, sí que é verdade que a premura de rescindir o contrato é necesaria, pero sí que creo que é mellor poder estar unha prórroga mínima con esta empresa que no futuro ter que volver a coller unha licitación por máis de 3 meses que creemos que podería ser a prórroga que se lle podería facer. No tema de falar coas traballadoras, non é porque teñamos medo, é simplemente un código ético que temos que mentras que a licitación este aberta non nos vamos a xuntar nin con a CIGA, nin con a CNT, nin con as traballadoras, nin con a empresa. Si que escoitamos activamente as queixas das traballadoras, estamos, aínda que non particular e persoalmente, a técnica do departamento creo que está bastante a favor de escoitar e de intentar solventar os problemas que teñen as traballadoras. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda, Luisa. Alexandre? Pablo? Moi ben, procedemos a votar. Votos a favor? Unanimidade, moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 12º, que é moción política do Grupo Municipal do BNG sobre a situación da Escola Infantil Merlín. Ten a palabra o Escarlata. Bueno, moi boa noite a todos e a todas. Un saúdo especial para as traballadoras da Escola Merlín que nos acompañan hoxe aquí no pleno. E agora dou lectura á moción. O Concello de Ames conta na actualidade con varios centros de educación infantil de titularidade pública. Non obstante, sendo un concello de alta natalidade, estas prazas vense insuficientes para atender aos arredor de 200 nacementos que teñen lugar cada ano. A Escola Infantil Merlín é unha das que absorbe esa demanda crecente en Bertamiráns, unha vez a Xunta de Galiza financia as súas prazas. Mais en decembro de 2023, as traballadoras deste centro comezaron a sufrir atrasos constantes na percepción do seu salario. Un incumprimento reiterado do dereito das traballadoras a recibir as súas retribucións en tempo e forma, que se mantivo durante todo o ano 2024. A pesar disto, o persoal continúa realizando o seu traballo de xeito exemplar durante todo este tempo, chegando a poñer incluso recursos propios para garantir o funcionamento da escola infantil. A calidade educativa sufriu un importante deterioro debido á desaparición da parella educativa, coa que antes contaba a escola, ou incluso con momentos no que o persoal de limpeza non fose substituído, provocando que a escola se atopase nun estado claramente insalubre. Toda esa situación de conflitividade acabou por supor unha inestabilidade no cadro de persoal ou haber cambios constantes no mesmo e provocando a IT de varias traballadoras. Malia as protestas das traballadoras, das manifestacións ou incluso das sancións recibidas pola Inspección Laboral, esta escola volveu a estar financiada este curso 24-25 con recursos públicos, recibindo 190.000 euros a pesar de que non se está a garantir nin a calidade educativa que reciben as crianzas deste centro nin os dereitos laborais das traballadoras. Conflito que continúa escalando ata o punto de chegar o empresario a despedir a unha das traballadoras do centro. Polo anteriormente exposto, o grupo do BNG insta a Xunta de Galiza a mediar no conflito existente na Escola Infantil Merlín, garantindo a readmisión da traballadora despedida e o cumprimento dos dereitos laborais do persoal, en aras de evitar outras solucións abruptas que puideran ser máis perxudiciais para o persoal,
as crianzas e as familias. E, por último, ao Concello de Ames a establecer os contactos necesarios con política social para acadar unha solución eficaz e que as familias amesás non vexan os seus dereitos educativos minguados. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Dende Espazo Común lamentamos a situación que estades a sufrir, unha situación que non é desexable para ninguén e, polo tanto, apoiamos non só as traballadoras da Escola Merlín, sino a calquer traballador ou traballadora deste Concello ou de calquer outro Concello que se encontre nunha situación similar, porque creemos que é de xusticia e é o que hai que facer. Despois, respecto ao segundo e ao terceiro punto, a verdade que non entendemos moi ben se será competencia ou non da Xunta, entendemos que máis ben a readmisión da traballadora despedida ao mellor é unha cuestión para levar a dirimir nos tribunais, senón que sexa a Xunta de Galicia que teña que ser a intermediaria, ou incluso que o Concello de Ames sexa o interlocutor de política social. Si que ao mellor se podería establecer outra serie de mecanismos, como, por exemplo, pedir que se cambien as cláusulas de concesión das propias subvencións, porque, tampouco é moi de recibo que unha empresa que non está cumprindo cas súas obrigas cos traballadores e traballadoras, que se lle estén a dar subvencións públicas. Entón, ao mellor, eso sería unha cuestión de que se revisaran precisamente esas ordes de concesión de subvencións para que se teñan en conta este tipo de casuísticas, pero, de todas maneiras, decir que nos favoreceremos a aprobación desta moción, non co noso voto favorable, non porque non estemos de acordo co que se solicita e ca situación das traballadoras, sino porque estes outros dous puntos, a verdad que non acabamos de verlle a competencia ou o encaixe. Moi ben, moitas gracias. Oliva. Boas tardes, noites outra vez. Nós estou totalmente de acordo co que acaba de dicir a miña compañeira Luisa. Eu creo que esta moción aquí non é unha moción para debatir aquí. Eu creo que o tema está nos xulgados ou no SMAC, cando non deixa de ser unha empresa privada con xestión privada. Por suposto que nós apoiamos os traballadores, pero igual que apoiamos os empresarios. Hai que verse na situación de cada un. Neste caso, basademos na que a Xunta de Galicia dalle unha subvención, pero sempre cando a empresa ten que cumprir con uns determinados requisitos. Entendo que se lle está ingresando, como di a moción, os cartos é porque cumpre cas situación económica, os distintos certificados que teñen que presentar. E, por outro lado, o Concello de Ames tampouco entendo que papel forma parte aquí. E como eu creo que hai un mogollón de empresas, por desgraza, neste Concello que están sufrindo estes problemas dos empleos cos empresarios, co cal, se empezamos, eu sigo considerando o mismo que di Luisa, que este non é o sitio, co tal, vámonos a abster. Moi ben, moitas gracias. Polo Grupo Socialista, Víctor. Sí, boa tarde, noite de novo. Isto é unha moción política que, en definitiva, o que ven a amosar, creo que é un problema que xa se está alongando demasiado tempo. Estamos falando dunha problemática que se vai arrastrando xa de decembro de 2023 ante un elemento moi sensible como a educación, un dos elementos, sobre todo, a educación infantil, que é unha seña, unha marca de identidade do noso Concello. Lóxicamente, en primeiro lugar, non pode ser de outra maneira, solidarizarse con todas aquelas persoas que ven minguados as retribucións laborais por un conflito que, como digo, se ven dilatando moitísimo no tempo, e por outra parte porque afecta unha cuestión fundamental como son as familias e o dereito a unha educación de calidade, sobre todo en idades infantiles. É certo que, respecto das propostas de acordo, podemos entrar a debatir, como así tamén se dixen por parte Espazo Común, como do Grupo Popular, respecto do alcance das competencias de cada quen, pero creo que tratándose de unha moción política que, en definitiva, o que trata é de encalzar a solución a ese tipo de problemas de unha maneira primeira, mostrándose apoio unánime o que é un dereito básico, como haber recoñecido as súas remuneracións salariais, e por outra tanto, na medida posible, mediar entre a Xunta de Galicia o feito de que, tendo en conta que é unha escola infantil que se ven nutrindo con recursos públicos, que, por tanto, ten que ser perfectamente xestionados e dedicados a esa calidad educativa. E, por último, realmente o que se insta ao Concello de Ames, en definitiva, establecer uns contactos con política social para, na medida posible, agilizar unha solución á problemática, como digo, se ven dilatando moitísimo tempo por parte do Grupo Socialista, que orientamos o noso voto a favor desta moción. Moi ben, moitas gracias. Escarlata.
Bueno, a ver, efectivamente, igual que o Concello pode mediar coa Consellería de Sanidade, cando non é unha competencia nosa, creo que neste caso o único que se lle está pedindo ante unha situación desesperada xa, porque falamos do ano 2023, cando empezou toda esta situación, creo que toda a axuda é pouca e sí que creo que obviamente sí se pode establecer os contactos necesarios e cando menos trasladarlle a preocupación que amosa o Concello de Ames por esta situación. E despois me sorprendía o que decía a voceira do Partido Popular, non? Que di que entende que se a escola sigue recibindo subvención que está a cumprir cos requisitos. Non? Esta situación, a Xunta foi coñecedora ao longo dende o ano 2023 desta situación e a pesar diso, pois lle segueu inxectando a subvención, non? Cando eu creo que un requisito ten que ser, independentemente do que este recollido nas bases, que as traballadoras cobren polo traballo feito, non? Entón, a maiores diso, creo que suprimir a parella educativa, que non se sustitúan as traballadoras, que as instalacións se atopen con un claro deterioro, que o horario de peche se modificara e case unha baixada de alumnado, cambio constante do persoal traballador. Quero dicir, creo que non son cousas menores, non? Polo tanto, a min pareceme increíble a deixadez de funcións que está facendo a Xunta de Galicia neste caso. Mesmo o noso grupo parlamentar rexistrou varias iniciativas o día 7 de febreiro e, seguindo un pouco a liña do Partido Popular tamén de aquí de Ames, pois non viron a ben nin sequera respostar a estas iniciativas dende o día 7 de febreiro. Van a ter que facelo en breve porque teñen unha data límite para facelo. Como digo, creo que os espazos educativos non son aparcanenos, que debe ser o que lle interesa a Xunta de Galicia e por eso está a mirar cara a outro lado nestes momentos. Agardamos, como digo, agradecer o apoio do Partido Socialista a esta moción e agardamos que esta situación para estas traballadoras se resolva o antes posible. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luisa, Oliva. A ver, as garderías son as que están subvencionadas pola Xunta de Galicia. O que lle solicita a Xunta de Galicia é estar o día tanto na Seguridade Social como en Facenda como en Atriga. Iso é o que lle exixe para ter que ingresar os cartos. O que despois paga cada un cas subvencións que recibe e cos saberes. Se lle paga ou non lle paga, eso depende de quen está xestionando. Eso por un lado. Despois, o de que poñes aquí a parella educativa, eso non está obligado por lei, co cal xa o tiñan eles a maiores. Eu creo que se queremos prestar un bo servizo tamén será importante que a gardería, se ten que funcionar, pois terán que os números tamén cadrar, que é o mismo que lle pedimos aquí ao Concello, pois unha empresa privada é o mesmo. Teñen que coincidir os números e se pasan por eso, pois teremos o importante do servicio que eles lle prestan os nenos, digo eu. Non que se tenes que reducir en costes, pois o problema é que tens que despedir a xente. O importante é o servicio que vayas a prestar. Nada máis. Moitas gracias. Víctor. Entrame moi brevemente simplemente o que decía ao principio, que é unha problemática que xa leva demasiado tempo enquistada no tempo, moi tempo reivindicando por parte das traballadoras, é unha problemática que cada 2 por 3 vemos nos medios de comunicación, que parece ser que non ten visos de solución. Creo que, polo propio feito que con este carácter político nos pronunciemos a favor de tratar de ver visos de solución que cara ao futuro se resolvente esta situación, pois por eso que apoiamos esta moción. Moitas gracias. Carlota. Perdón, a amosar a nosa alegría de que esta moción vai a sair adiante. É simplemente o Partido Popular alguén que no ano 2025 lle sigue chamando garderías cando son escolas infantís, francamente non teño nada máis que falar. Por avisar o público, normalmente escoita, isto non é digo sempre, non é unha cafetería, unha taberna onde vimos a aplaudir e é un respeto a todos os concelleiros e concelleiras que manteñan a súa opinión e nada máis. Votamos entonces, votos a favor. Grupo Socialista, Grupo do BNG, abstencións, Grupo Popular e Grupo do Espazo Común. Moitas gracias. Pasamos agora ao seguinte punto, que é o punto 13º, moción política do Grupo Municipal do BNG de Ames para a celebración do ano Castelao 2025 no Concello de Ames.
Ten a palabra Nati. Boa tarde a todas e a todas. Moción do BNG para a celebración do ano Castelao 2025 no Concello de Ames. Exposición de motivos. O ano 2025 marca unha oportunidade histórica para reivindicar e difundir a figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, unha das personalidades máis influentes na historia de Galicia. Escritor, artista, político e intelectual comprometido, Castelao representa a esencia do pensamento galeguista, a loita pola xusticia social e a defensa da nosa identidade como pobo. O seu legado é amplo e diverso, dende a súa obra plástica ata os seus textos literarios e ensaios políticos, nos que reivindicou a dignidade do pobo galego e a necesidade de autogoberno. O seu pensamento, recollido en obras fundamentais, como sempre en Galiza, segue a ser un referente para o nacionalismo galego e para calquer movimento que defenda unha Galicia libre e con plenos dereitos. Como deputado nas Cortes da Segunda República e posteriormente como membro do Goberno da República no exilio, Castelao foi unha figura clave na defensa da autonomía galega e un firme opositor á ditadura franquista. Por iso, a súa memoria e o seu compromiso deben ser recoñecidos e difundidos, especialmente no contexto actual, onde a nosa lingua e a cultura seguen precisando políticas firmes para a súa promoción e protección. Neste sentido, a Xunta de Galicia xa anunciou a posta en marcha dun programa de actividades para conmemorar o ano Castelao 2025, co obxectivo de dar visibilidade á súa figura e ao seu legado. Compre, pois, que dende o Concello de Ames se promovan tamén iniciativas propias, garantindo que a veciñanza poida participar activamente nesta homenaxe e contribuindo a reforzar a memoria colectiva sobre a súa obra. A implicación dos concellos é clave para que esta conmemoración non se limite a actos institucionales, sino que chegue realmente á sociedade, fomentando o coñecemento e a reflexión crítica sobre o pensamento de Castelao. O Concello de Ames, como institución comprometida que a cultura e que a memoria histórica debe asumir un papel activo na celebración do ano Castelao 2025, garantizando unha programación que abarque diferentes ámbitos e públicos. Así que instamos os seguintes acordos: declarar oficialmente o ano Castelao 2025 no Concello de Ames, recoñecendo a importancia da súa figura e a obra para Galicia, asumindo o compromiso de desenvolver unha programación específica para a súa conmemoración, deseñar un programa cultural propio en colaboración con asociacións culturais, entidades locais, centros educativos e colectivos sociais. Impulsar accións educativas nos centros escolares do Concello, promovendo a creación de unidades didácticas sobre Castelao e a súa obra, así como a realización de obradoiros, actividades interactivas, concursos que incentiven o coñecemento da súa figura entre a mocidade, colaborar cas iniciativas institucionais da Xunta de Galiza, da Diputación da Coruña, do Consello da Cultura Galega ou ben da Fundación Castelao, garantindo que as actividades programadas teñan tamén impacto no Concello de Ames, complementando esta programación con accións propias no ámbito municipal. A través desta moción, o BNG propón que o Concello de Ames se comprometa activamente na difusión do legado de Castelao, garantindo que a súa obra e pensamento sexan accesibles para todas as xeracións, dende a infancia ata a poboación adulta, porque Castelao non é historia, senón futuro. O seu exemplo segue a ser o motor para a defensa dos dereitos nacionais, sociais e culturais de Galicia. Moitas grazas. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, como ben di o texto, o corpo desta moción, Castelao é unha das figuras máis coñecidas e recoñecidas polos galegos e galegas. Lóxicamente, unha forma de recoñecer o seu valioso legado, tanto intelectual como político e cultural, pois é aprobando os acordos desta moción. Por lo tanto, anunciamos o noso voto favorable. Moitas gracias. Polo Grupo Popular. Oliva. Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao foi un galego ilustre o que o Goberno da Xunta de Galicia, como mostra de gratuidade do pobo galego, declarou no ano 2025 como ano Castelao, 75 anos despois do seu pasamento en Buenos Aires, e cando xa leva 40 anos repousando na súa terra, cando baixo o goberno do primeiro presidente da Xunta de Galicia, Xerardo Fernández Albor, foi trasladado ao Panteón de Galegos Ilustres. Castelao é un símbolo de Galicia, patrimonio de todos os galegos, sendo unha figura fundamental para a nosa cultura e a nosa lingua, que merece ser lembrada e homenaxeada por todos os galegos e galegas, fora de reivindicacións políticas e partidistas.
Entrando no fondo da moción e nos puntos de acordo, dentro do Partido Popular, estamos de acordo en que dentro do Concello de Ames se leva a cabo diferentes accións e colaboracións en todos os ámbitos para dar difusións ás obras e poñer en valor o legado do Castelao, o igual que declarar oficialmente ano Castelao 2025 no Concello, o igual que fixo o Goberno da Xunta de Galicia. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Javier. Bueno, boa noite de novo a todas e a todos. Eu intentarei ser o máis breve posible, porque vendo que foron bastante contidas estas intervencións. Bueno, nada, na moción presentada polo grupo do BNG se dan conta da influencia da figura e obra de Castelao en Galicia. Cabe engadir, aínda que falaron tamén da dignidade, da reivindicación da dignidade, cabe engadir tamén a súa loita polos dereitos sociais nunha época onde imperaban os abusos aos máis necesitados, sendo el unha das voces máis críticas da situación social daquel momento a través das súas caricaturas e debuxos. Por certo, bueno, ao falar da figura de Castelao falamos da figura de ninguén en particular e de todas e todos á vez, xa que Castelao a día de hoxe é sinal de identidade da nosa autonomía e da nosa idiosincrasia como galegas e galegos. Dende o Grupo Municipal Socialista e tanto dende o Partido Socialista de Galicia concordamos con vostedes na importancia da súa figura e así o deixamos patente na homenaxe que lle rendimos cada 25 de xullo na súa vila natal de Rianxo. Levamos implícito nas bases dos socialistas de Galicia o seu legado e entendémolo cando defendía a identidade propia e cando defendía a autonomía de Galicia coa súa obra literaria e política. Sin ir máis lonxe, nos o día 8 e 9 temos o Congreso Nacional do Partido Socialista de Galicia. É dicir, dende a Xunta de Galicia no comunicado publicado en decembro do ano 24 pola declaración na conmemoración do 75 aniversario anunciaron unha programación de difusión do seu legado intelectual e cultural tanto a través de actividades, exposicións, de audiovisuais, de programacións especiais nas escolas, institutos, etc. Entendemos que lles corresponde aos concellos onde Castelao deixou pegada e que deben de ser eles os que leven alá, os que resalten esa figura e que tamén o debe de facer as institucións autonómicas e provinciais para levar adiante esta programación de difusión xeral con actos, actividades e exposicións itinerantes que recorran os concellos galegos. E dende o Concello de Ames estamos dispostos a colaborar activamente en toda a programación institucional que se leva a cabo tanto dende a Xunta, dende a Deputación ou dende o Consello da Cultura Galego ou calquera outra institución. E, por suposto, contemplamos tamén a posibilidade da realización de algunha actividade propia referente a tan destacada figura. Manifestar que nos gustaría levar adiante iniciativas para poñer en valor e resaltar a persoas e as súas obras de tantos e tantas intelectuais, escritores, artistas da nosa terra, como por exemplo pode ser Alexandre Bóveda ou como pode ser Cunqueiro, Maruja Mallo, Emilia Pardo Bazán ou tan prezado Celso Emilio Ferreiro, non? Entre outras personalidades, por suposto. Pero entendemos que dende o noso Concello debemos de priorizar e pôr en valor a figuras como Rosalía de Castro, tan vinculada ao Val da Maía e ao Concello de Ames, onde pasou parte da súa infancia e deixou abondosas pegadas. Aí é onde nos corresponde programar actos, actividades e exposicións institucionais alrededor dela. E tamén as personalidades amesás como o poeta da Maía ou como facemos todos os anos coa celebración do Día de Galicia en Ames, onde se lles entrega a medalla do Concello de Ames aos veciñas e veciños máis ilustres. E tamén o facemos coa publicación de obras literarias como se fixo co recentemente falecido e querido veciño do Maximino Viaño e coa veciña Filomena Fraga, por poñer dous exemplos. Aquí quero adiantar o noso voto favorable a esta moción, pero tendo en conta todo isto que acabo de expoñer. Creo que foi máis ou menos breve. Despois, se tal, pasamos a intervención de Javier para... Nati. Sí. Bueno, agradecer o voto favorable de todos. Efectivamente, señor Antelo,
en Ames, por iso creo que é especial interés de que celebremos esta data, porque sí que somos, creo que hai unha aposta sempre pola cultura, polo noso patrimonio, é dicir, o propio patrimonio cultural que temos cando falamos de Filomena ou de Massimiliano Viaño ou polo mismo polo poeta da Maia. Entonces, pero creo que Castelao é un pouco de todas e de todos, creo que é unha figura importantísima, eu creo que non hai figura, non hai palangón en Galiza de que alguén coñeza a Castelao non fora das nosas fronteiras, no? Entonces creo que, e sobre todo o que fixo por este país é unha cuestión tamén de identidade, no? Tamén cando dice o PP que, bueno, que non hai intereses partidistas, hombre, non recordemos que Castelao non podemos negar que era nacionalista, no? Decir, non o omitimos aquí e non o queremos omitir, efectivamente, entonces tampouco blanqueemos a figura de Castelao, porque guste ou non, cada un somos o que somos, ¿no? E entonces creo que temos que ser consciente de esos e que non podemos blanquear ni distorsionar esa figura de Castelao, ¿no? Que non se pode quedar ben con todo o mundo dicindo que apoyamos esta moción, pero que de alguna forma falar de intereses partidistas, porque creo que de alguna forma sigue ser incómoda a figura de Castelao porque defendía un pouco a identidade galega, ¿no? E se non se recoñece a Castelao non se pode recoñecer a medias, ¿no? Ou se acepta a loita por unha Galiza soberana ou se intenta agachar parte desta historia, pero será Castelao. Por ahora nada máis, non sei se... Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda, Luisa. Nada, eu simplemente quería rematar esta segunda exposición miña con as palabras de Castelao. Irmáns, fuxides sempre dos parvos, non vos arrimedes a eles porque poden roubarvos algo da vosa razón e transmitirvos a súa parvada. Deixádeos pasear, falar, danzar e medrar no seu mundo. E se algún parvo chega a ser autoridade, non mostredes asombro, porque son cousas do sistema que combatimos e dos tempos en que nos cadrou vivir. Sempre en Galicia. Moi ben, moitas gracias. Por parte do Grupo Popular, Oliva. Dende o Partido Popular valoramos e respetamos os nosos autores e autoras que conformaron e conforman durante o paso de tempo a nosa cultura, identidade e raíces. Dende o noso punto de vista, entendemos que o respeto pasa por dar valor á obra e vida dos mesmos, e renderlles homenaxe a todos os galegos e non facelos uns poucos, tentando buscar un sentido de pertenza partidista ou discriminatorio cara ao resto da sociedade. Temos grandes dúbidas, por exemplo, que unha figura literaria tamén querida como Rosalía de Castro, tanto en Galicia como en España, quixera ser homenaxeada e reivindicada ao carón de estrellas vermellas, impronta a saber de que ideoloxía. Dende o Partido Popular de Ames queremos homenaxear a unha figura tan importante da nosa cultura como foi Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao, pero queremos facelo xuntos. Queremos facer partícipes a todos os veciños e veciñas de Ames desta programación e levar a un plano universal o coñecemento destas figuras sen ter a necesidade de facer unha apropiación ideolóxica das mesmas. Temos a certeza de que o galego é de todos e non dos poucos. Castelao é de todos e non dos poucos. Rosalía é de todos e non dos poucos. E a nosa cultura é de todos e todas e non dos poucos que pretenden facer a súa como ferramenta política. Moi ben, moitas gracias. Javi. Nada, eu remítome ao que dixen antes, que estamos dispostos a colaborar activamente con toda esa programación que teñen outras institucións, que nós tamén vamos a colaborar con programación propia. E despois, se me permitides tamén para acabar, simplemente decirlle a Natividad que non fai moito tempo mantivemos unha conversa con uns amigos e entre os tres intentábamos ver si Castelao a día de hoxe donde militaría, non? Si no Bloque Nacionalista Galego, si no Partido Socialista ou si no PP. Non chegamos a acordo e entre os amigos hubo opinións para todos os gustos. Hasta hubo algún que dixo que podría militar no Partido Popular a día de hoxe. Moitas gracias. Naci? Home, xa sei, está moi de moda, eu creo que levo escoitando últimamente, todo o mundo tuvo unha conversación con tres amigos, isto parece que se cuestionaban se iba a ser do PP. A ver, vamos a ver, a trayectoria política de Castelao, efectivamente Castelao é de todas e de todos os que queiran a Galicia e de todos os que amen este país e de todos que teñan claro a identidade do noso país, co cual non llevamos a quitar a ninguén a Castelao, pero negar a estas alturas que Castelao era nacionalista e que se hoxe vivise, pois igual era transexual tamén, non? Vamos a ver, que de verdad, e se eu vivise na época de Castelao eu era alta e modelo, o de la burguesía, non o sei, e que de verdad, e que a veces temos unhas conversaciones de bar que traemos aos plenos, efectivamente, a trayectoria de Castelao era
das Hermandades da Fala do Partido Galeguista era nacionalista e que non hai máis que ler O sempre en Galicia, o que traigo por aquí, é dicir, é que O sempre en Galicia é claramente un libro que fala do nacionalismo. O Estatuto de Autonomía, vostedes se creen que se Castelao fose regionalista ou constitucionalista, levaría a cabo o Estatuto de Autonomía de 1936 e falaría dunha Galicia soberana. Home, non sei que salía Castelao, pero traer ahora e decir que Castelao podería ser do PP é como si, non sei, eu creo que a veces honrar os nosos mortos tamén é ser un pouco fiel á verdade. Se eu mañá morro ou dentro dunhos días me facedes unha homenaxe, por favor, sigo sendo nacionalista e non creo que dentro de 15 días ou dentro de 2 anos vaya a ser do PSOE ou do PP e non pasa nada, é dicir, cada un é do que é dicir, pero bueno, é dicir, cada un é do que é, o que non podemos ahora aquí é de verdad maquillar o pasado e traelo aquí como se isto fora a inteligencia artificial e llevamos a dar a Castelao outra nova vida e outra nova realidade. Efectivamente, e eu creo que o podemos defender todos e estou encantada de que o PP de verdad que se achegue a Castelao. Vos recomendo que leades a súa obra porque creo que vai a ser ben para todos, vai a ser ben para Galiza e vai a ser ben para os galegos e galegas. Se realmente sodes capaces de poñer en marcha os postulados de Castelao, eu vou a ser a muller, eu e todos os galegos vamos a estar do máis agradecidos ao voso partido e ao país. Entonces, pero non edulcoremos o que era Castelao. Por a miña parte, pois moitas gracias porque eu estou encantada da Diputación da Coruña, sacaremos tamén programación para que podades participar dentro do Concello de Ames. Boa noite. Moi ben, moitas gracias. Procedemos a votar. Votos a favor. Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto decimocuarto, que sería a moción política do Grupo Municipal Socialista para a mellora da seguridade viaria na C544 ao seu paso por Ames, o cal o vou a retirar do orde do día, si pode ausentarse. O vou a retirar do orde do día porque, como todos e todas saben, chegamos a un acordo onde respaldamos todos esta moción, co cal vamos a pasar a ser unha declaración institucional tras o acordo feito fai un momento na Xunta de Voceiros, de Portavoces. Paso a dar lectura, polo tanto, á declaración institucional. Perdón, temos que votar antes a urxencia. Votos a favor da urxencia. Unanimidade, coa abstención de Alexandre, que se ausentou. Declaración institucional para a mellora da seguridade viaria da AC544 ao seu paso por Ames. A AC544 é unha estrada da rede primaria básica da Xunta de Galicia que une as localidades de Bertamiráns, Ames e Negreira. Atravesa os concellos de Ames, Brión, Negreira e A Baña. Ten unha longitude de 11,96 km e iníciase nun cruzamento coa G56 en Bertamiráns e finaliza nun cruzamento coa AC546 en Negreira. Dende fai casi 20 anos, Concello de Ames e veciñanza, tanto a título individual como mediante asociacións como a de Monte do Crego de Trasmonte, leva reclamando melloras de seguridade que, pese a ser algunhas delas executadas, son ineficaces e insuficientes. No ano 2011 anunciouse por parte da Xunta de Galicia, previa solicitude do alcalde da época, o comezo da redacción do proxecto para a construción dun paso elevado neste viario. En pleno 2025 a situación non fixo máis que agravarse. O proxecto non chega ás vítimas de accidentes, incrementanse e a veciñanza vive nunha grave situación de inseguridade no seu día a día para a realización de actos cotiás como coller o autobús ou tirar o lixo. O tráxico accidente acontecido o pasado 6 de febreiro volveu a poñer no foco unha problemática que afecta tanto a seguridade da veciñanza amesá como a todas aquelas persoas que se ven na obriga de transitar co seu vehículo pola C544. Sendo esta estrada de titularidade autonómica e ante a imposibilidade de que o Concello realice actuacións nela, tráese esta declaración institucional ao Pleno para instar a Administración competente e a Xunta de Galicia a exercer as súas competencias e poñerlle punto e final á negra historia deste viario. Tendo en consideración todo anteriormente mencionado, dende a Corporación do Concello de Ames reclamamos que, primeiro, a Xunta de Galicia faga unha análise para sinalizar a C544 nas zonas máis perigosas como tramo de concentración de accidentes. 2. A Concellería de Vivenda e Infraestructuras elabore xunto co Concello de Ames
un plan integral de mellora no viario para garantir a seguridade de condutores, conductoras e viandantes, incidindo nos tramos que discorren polos lugares de Piñor e Reino. A Consellería de Vivenda e Infraestructuras executa o plan de mellora anteriormente citado. O Pleno de Ames faculta ao alcalde do Concello de Ames para cantas actuacións de trámite sexan precisas para a mellora e execución do acordado. Entonces, como é preceptivo e tal como define o RON, hai que votar, vamos a votar esta moción. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos entonces agora ao apartado de rogos e preguntas. Luisa. Grupo Popular. Rogos. Dous rogos, moi ben. Luisa. Pois o meu rogo ven un pouco ao fío do que falamos na Comisión de Queixas e Suxestións, e o que rogo é que se modifique o formato desta comisión, xa que ademais esta Comisión de Queixas e Suxestións é unha comisión formal pola que ademais percibimos unha retribución, e que a verdad que non é un reflexo fiel das reclamacións e das queixas ou das suxestións que se poñen no Concello, só recoller as que se presentan por medio do formulario web ou por medio do mail, porque temos constancia de que hai moitas queixas ou moitas suxestións que se presentan por rexistro, incluso hai algunhas que se lle solicitaba que se nos dera traslado a oposición e nunca nos chegou, e entonces pois eso, solicitamos que se modifique pois o contido desta comisión para que tamén se reflexen nela todas as queixas e todas as suxestións que se acheguen por medio de rexistro, e así podamos facer un seguimento de todas estas cuestións que se plantexen. Moitas gracias. Carlos. Quería rogar ao Concello que se respete e se faga respetar a toponima municipal. Falo concretamente no caso do Milladoiro. Vemos en sinalética viaria, vemos polo propio Milladoiro e, por exemplo, vimos nas axendas municipais que dou o Concello que pon Milladoiro. En Milladoiro só hai un, está na Fonsagrada. Nós vivimos, polo menos nós, polo menos dous concelleiros vivimos no Milladoiro con un artigo diante. Por iso gustaríame e rogaría ao Goberno sempre que se haxa que modificar algún sinal onde leve o nome do Milladoiro, que ben tamén custou moito que apareceran nos sinais de tráfico, pois se represente da forma que a Xunta de Galicia aprobou no seu día. Grazas. Moitas gracias, Rosalía. Sí, boas outra vez. Ben, o meu rogo é sobre esta pérgola situada en Trasmonte. Ben, en decembro de 2023 nos presentamos unha pregunta por escrito onde expoñíamos que esta pérgola situada ao lado do local social pois estaba podrecendo, o que representa un perigo pois para as persoas que a usan, que é moi usada polos peregrinos, non? Entón, a situación en vez de mellorar empeorou, polo que rogo que por favor se actúe sobre esta pérgola para que non haya que retirala. Moi ben, moitas gracias. Alexandra. Boa noite de novo. O meu rogo vai dirixido á Concelleira de Educación. Tivemos constancia onte de que a Xunta ven de ser condeada por ocultar información a unha empresa competidora de Monbús que quería coñecer as condicións asumidas no transporte escolar. A empresa competidora pediu o listado de vehículos dos que dispoñer Monbús e que a empresa se comprometera para prestar o servizo, como dicían as condicións do concurso. O noso rogo é que, en vista da sentenza e coa problemática que temos no Concello, nomeadamente no Colexio de Ventín, onde xa falamos no pleno de setembro de 2024, e como confirmaron desde a bancada do Partido Popular que hai desdobre de autobuses desde hai máis de 5 anos, que lle pida esos datos á Xunta, os buses actuais en servizo e os obrigados por concurso, e que non a poder ser que non lo remita. Obrigado. Bueno, moitas gracias, Carlota. O meu rogo é que se vixíen ou se estuden as condicións de salubridade da Avenida da Maía, cando menos en algúns puntos asociados seguramente aos contedores de lixo, porque nos informan da presenza de ratas. Moi ben, moitas gracias. Nati.
Boas, de novo, o meu rogo é para que se faga unha campaña de información respecto á humanización de Bertamiráns, promovendo a mobilidade sostible, a accesibilidade e facendo unha campaña onde se involucra a veciñanza a través de redes sociais e cartéis, porque creo que se fixo un esforzo importante en humanizar Bertamiráns e creo que moitas das persoas todavía non saben que é unha humanización e prevalecen os coches por encima dos peóns, non? Entonces creo que deberíamos facer unha campaña no Concello que se poda sensibilizar un pouco e que sepan que se cruzas aquí, pois que os que temos preferencia somos nós e non son os coches. Moitas gracias. Ana? Boas noites. Temos constancia de que na travesía de Juan Candeiro hai unha importante carencia de alumeado público, polo que rogamos que se revise. Tamén rogamos que se limpie a fonte e o cruceiro da avenida da Praza da Maía e o cruceiro que hai tamén na Praza de Cantalarrana. Perdona, que leva outro? Que dixeches? O de? Último. A Praza de Cantalarrana, cruceiro. O cruceiro de Cantalarrana. Moi ben, moitas gracias. Preguntas? Luisa? Meu grupo. Dúas, Ana? Nati? Perdón, Luisa? Luisa, perdón. Bueno, a miña pregunta no pleno pasado foi un rogo, neste pleno pois xa é directamente unha pregunta e é para o concelleiro de Urbanismo e Seguridade. Si ten pensado contestar os escritos que presentamos, que xa fai polo menos 2 meses e xa rogamos que se nos contestara no pleno pasado. Si, efectivamente foi un rogo, xa o temos falado, efectivamente teño pendente, se o recoñezo dar resposta a as preguntas que se nos fixo e na medida posible a maior brevidade para aí, porque máis ben dirixidas a unhas cuestións tamén moi importantes para o Concello e para o Goberno, como é a proposta do polígono aquí en Bertamiráns, e na medida que teña todos os datos serán remitidos. Moitas gracias. Nati? A miña pregunta é para Gustavo, concelleiro de Obras, e é se existe algunha previsión respecto á limpeza das beirarrúas do Milladoiro, porque a que verdad que nos últimos tempos presentan unha gran acumulación de suciedade, verdín, e que afecta un pouco a accesibilidade e a imaxe. Non sei se hai algún plan para ir limpando aceras ou se sería unha cuestión tamén de reforzo da limpeza das beirarrúas. Pois un plan como tal non hai, pero a semana pasada sí que tuve unha reunión con Urbaser e lle fixen chegar o mismo que está vostede dicindo e de feito empezaron a limpiar unha parte da que estaba diante da biblioteca. Gracias. Escarlata? O meu rogo entendo que para o alcalde perdón, a miña pregunta en xuño do ano 2023 o alcalde visitou o lavadoiro de Framil un pouquiño antes de que se empezaran a cometer as obras do parque que se ia facer ali. Constame que diante de varios veciños se comprometeu a retirada dunha varanda con arames de ferro e demais que estaban aí. Acometeronse esas obras do Parque de Framil e esa varanda, en lugar de arranxarse, o que se fixo foi quitar a varanda que estaba estragada. Dende o mes de xuño do ano 2023 que había ese compromiso de que se iba a poñer a varanda, como digo, retirouse e quedando unha caída de cerca de 2 metros que representa un perigo, é unha zona creo que bastante transitada por nenos e por nenas. En abril do 2024, casi un ano despois, un veciño de Framil meteu por rexistro unha instancia. Entón, nin se colocou a varanda, nin se lle respondeu ao veciño. Gustaríame saber como está este tema. Se non lle importa, vou acceder á resposta, neste caso, ao Concelleiro de Obras. Certo, retirouse a varanda metálica, pideuse presuposto para unha de madeira e estamos pendientes dun permiso de augas de Galicia para ver se podemos colocar ou non. Alexandre? Boa noite de novo. A miña pregunta vai dirixida á Concelleira de Igualdade. Despois de traer dúas veces como rogo a constitución da Mesa Local de Coordinación Institucional contra a Violencia de Xénero, agora que no pasado mes de xaneiro se realizaron obradoiros de indemnización para constituir a mesa, está previsto en data próxima a constitución desta Mesa Local de Coordinación? Obrigado.
Boas tardes, noites outra vez a todos e a todas. Sí, contestarlle que empezamos o traballo da mesa local, como vostede di, o mes de xaneiro. Estipulamos cada 3 meses unha xuntanza do que compón a mesa de traballo, igual que unha plenaria pois con máis colectivos dos implicados na mesa que se traballou en xaneiro, invitando a partir de aí, pois, seguramente que os centros educativos. Moitas gracias, Rosalía. Sí, a miña pregunta é para Gustavo, sobre o Plan Rural Ames, plan que comeza en 2021, saindo a xudicaria Jardín Cela SL, empresa que actualmente se atopa en concurso de acreedores e leva sen abonar as nóminas aos traballadores dende marzo. Traballadores que, por certo, son veciños de Ames e hoxe temos aquí, que aproveito para saudar. Ben, a realidade é que a día de hoxe este servizo tan demandado e que no seu día pois tan acaído foi polos veciños do rural non se está a prestar e tampouco temos información sobre como está o procedimento da licitación. Entón, a min gustaríame que nos aclarase cal é a previsión de licitar este servizo. Pois tan pronto como se poida, unha licitación leva uns pasos e cando ten os pasos dados licitarase. A previsión é licitala no segundo semestre deste ano. Moitas gracias, Carlos. No pasado pleno preguntei se o Concello tiña pensado tomar algunha medida para evitar que haxa tráfico polas mañás e polas tardes na humanización do Milladoiro. Contestouseme que xa se tiña pensado colocar sinalética que desviase ese tráfico. A sinalética foi colocada. O que ao mellor non sabe a xente é que hai outra alternativa que non sexa autoestrada, porque a sinalética que se colocou dá a entender que o desvío pasa pola AP9, habendo tamén as galanas para atravesar e desviarse polo Milladoiro. Quería saber se o Concello tiña constancia de sabelo, se se vai a tomar algunha medida para tamén recomendar ir polas galanas e non dirección a AP9. Grazas. Estáse colocando sinalización e máis están tamén os paneis informativos antes de chegar ás galanas, que hai algúns deles, están xa tamén dando información de que hai obras e que collan o desvío. E estáse traballando na mellora da sinalización. Mañán mesmo vamos a volver a ter outra comisión de seguimento das obras de humanización, donde vamos a ver todas esas propostas que se fixeron de nova señalización, que ademais parte delas, a máis importante, fixo a Policía Local, e vamos a revisar conjuntamente como está todo ese traballo. Ana? Queríamos saber se arranxou ou se arranxaron as deficiencias que tiña o tellado do pabellón de Bertamiráns, porque sigue habendo pingueiras. Queríamos preguntar tamén, despois das obras realizadas no antigo campo de fútbol de Ortoño, se poden utilizar estas instalacións. A empresa xa foi a facer outros sellados, porque efectivamente detectáronse esas pingueiras e si son pingueiras de auga ou son polo motivo da condensación, porque xa era un problema que había anteriormente, xa polos cambios bruscos de temperatura que ten esta instalación. Entonces está vindo o director de obra puntualmente e así tamén nos lle trasladamos a información e polo momento goteira por chuvia non parece, pero de todas maneiras seguimos facéndolle seguimento. E con respecto ao tema do campo de fútbol de Ortoño lle contesto o meu compañeiro Gustavo. En principio a obra está rematada e podes utilizar. Faise unha solicitude como calquer outro local, non? Sí, como un uso de calquer outro local. Podo preguntar unha pregunta? Preguntar unha pregunta, sí. Preguntar un robo, non. Se pode preguntar a un grupo municipal unha pregunta. A un grupo municipal que non sea a oposición, da oposición. Non está regulado eso. Ahora, cando salan, seguramente coinciden e poden preguntarse o que queiran. Como non hai máis rogos nin máis preguntas, damos por rematado o pleno. Boas noites.